Hola, ¿qué tal? Bienvenidos a Noticias Ourense. Hoy es viernes 21 de febrero y comenzamos este informativo repasando algunas de las noticias más importantes de la jornada. El Concello rechaza la recusación de un técnico en el caso de la discoteca de Valle Inclán. Por otra parte, la juez envía a prisión a los 5 detenidos por el robo violento de Lobios. Y además, Faurecia se queda fuera de las ayudas al vehículo eléctrico. Comenzamos. El Concello rechaza la recusación de un técnico en el caso de la discoteca de Valle Inclán. Los vecinos señalan su cercanía a los dueños, que él rechaza de plano. El Concello de Ourense ha desestimado la petición vecinal de recusación del técnico Bienvenido Fernández, director del Peri, en el expediente que se tramita para reabrir la discoteca en la céntrica calle Valle Inclán, al que la defensa de los vecinos señala como parte interesada del procedimiento. Los vecinos que han solicitado la revocación de la licencia de actividad para la discoteca presentaban imágenes de redes sociales que demostrarían que el hijo del técnico, que informó favorablemente a la reapertura de la discoteca conforme a la licencia original de 1982, es amigo de las 5 personas que forman la sociedad Ourense Baila SL, lo que les hizo presentar a través de su abogado Antonio Feijó Miranda un incidente de recusación contra este técnico, al que se designó como responsable del informe, pese a que no era su área de trabajo. El funcionario sostiene que no tiene ninguna amistad con los socios de la discoteca y que la presunta relación con su hijo no afecta su objetividad. En el expediente que rechaza la revocación se incluye también un informe del director xeral de Recursos Humanos que da la razón al funcionario, concluyendo que las pruebas aportadas vía Instagram por los vecinos recusadoras no son suficientes. Así, ya en último lugar, el Concello, a través del decreto del concelleiro de Urbanismo, Francisco Lorenzo, del que da traslado el jefe de licencias, Alfonso Pavón, archivan la petición de recusación. Por otra parte, la mercantil Ourense Baila acaba de solicitar trámite de audiencia en el procedimiento por el que los vecinos piden que se les revoque la licencia. La juez envía a prisión a los 5 detenidos por el robo violento de Lobios. Conformaban un grupo criminal con distribución de roles para asaltar casas. La jueza de Bande decretó prisión para los 5 detenidos por la Guardia Civil en la ciudad Ixinzo durante el martes y el miércoles. Sostiene que hay indicios delictivos para implicar a Mourad, Álvaro, Petrica y Onel y al informático del Concello de Xinzo, Jorge, en el robo violento que sufrió un constructor de Vilameá, Lobios, en la noche del 19 al 20 de enero. La Guardia Civil, tal y como recoge el atestado, mantiene que fueron Petrica, Mourad, Álvaro y Onel los que supuestamente se trasladaron al domicilio asaltado. Los supuestos autores abordaron, maniataron y golpearon en reiteradas ocasiones al morador, quien incluso llegó a perder la consciencia. La mujer del lesionado estaba en la habitación, pero no fue golpeada. Sustrajeron dinero, joyas, teléfonos móviles, una cartera personal de la víctima con dinero, documentación, tarjetas bancarias y una escopeta marca hispano-inglesa. Respecto al informático imputado, cuñado de Petrica, el Instituto Armado cree que facilitó instrucciones de cómo tenían que instalar en su teléfono una aplicación para no dejar rastro, poco antes del atraco, así de cómo actuar con la víctima. La Guardia Civil está a la espera de analizar todas las joyas móviles y objetos recuperados en los registros practicados, 9 en total esta semana en la ciudad y Xinzo, para determinar el papel de los investigados en otros asaltos y robos, así como en el delito contra la salud pública por la droga que apareció en varios registros. Faurecia se queda fuera de las ayudas del vehículo eléctrico. El último paquete de proyectos anunciado por el Gobierno va a la planta valenciana de la compañía. Nuevo varapalo para Faurecia tras el anuncio de las últimas ayudas de los proyectos estratégicos para la recuperación y transformación económica anunciados por el Gobierno central en relación al vehículo eléctrico. De un total de 72 millones de euros a 29 proyectos de 20 empresas en la línea B, vinculada a la cadena de valor industrial del vehículo eléctrico, una partida de 19,14 millones de euros ha ido a parar a Faurecia Interior Systems, perteneciente a la misma empresa, pero con sede en Valencia, lo que dificulta una apuesta de futuro por parte de los propietarios, la empresa francesa Forvia, para encontrar nuevos los proyectos, toda vez que la carga de trabajo de la planta situada en el polígono de San Cibrao das Viñas se acabará en 2027. Representantes de la empresa propietaria viajaban hasta Ourense la semana pasada para empezar a trabajar en una reducción de plantilla ya acordada el pasado mes de diciembre, después de que su principal cliente, el fabricante de vehículos Stellantis, vaya a trasladar parte de su carga de trabajo a otros países. De ese encuentro salía un principio de acuerdo para extinguir 27 puestos de trabajo de los más de 300 con los que cuenta la empresa en Ourense, una reducción que debe ejecutarse a lo largo de 2025 y afectará a 25 operarios de producción y 2 de mantenimiento y utilidad. Al contar todos los operarios con un contrato fijo, la reducción de plantilla se hará inicialmente mediante bajas voluntarias. De este mismo encuentro, los propietarios se comprometían también a buscar nuevas vías para encontrar carga de trabajo para la planta, posibilidad que se aleja después de que este paquete de inversiones haya recaído sobre la filial del Mediterráneo. Aspanas e o Centro Comercial Aberto Ourense Centro firmaron hoxe un convenio de colaboración para a participación das persoas pertencentes á asociación nas actividades organizadas polo centro. O Centro Comercial Aberto Ourense Centro e a Asociación de Padres a favor de las Personas con Discapacidad Intelectual de Ourense, Aspanas, firmaron hoxe un convenio de colaboración para promover a integración social e laboral de persoas con discapacidade nas actividades futuras do centro comercial. O acordo foi suscrito por Luis Rivera Fernández, presidente do Centro Comercial Aberto Ourense Centro, e Francisco Javier Rodríguez, presidente de Aspanas. Esta iniciativa reforza o compromiso de ambas entidades ca inclusión e o apoio a colectivos vulnerables na comunidade ourensana. 30 concellos da provincia foron beneficiarios dos máis de 900.000 euros que a Xunta de Galicia destinou á orde de infraestructuras turísticas. Hoxe ábrese o prazo dunha nova edición, con 2 millóns de euros a concellos de ata 10.000 habitantes para actuacións de mellora. Hoxe ábrese o prazo ata o día 28 de marzo de 2025 dunha nova convocatoria que conta cun orzamento de 2 millóns de euros da orde de infraestructuras turísticas que ten como obxectivo fomentar a recuperación, accesibilidade e a sinalización dos recursos turísticos de municipios de menos de 10.000 habitantes para consolidar a oferta turística nas zonas rurais a través da posta en valor da súa riqueza histórica, cultural, patrimonial e paisaxística. Esta orde financia tamén a posta en valor turístico dos recursos dos municipios beneficiarios a través da súa rehabilitación ou restauración para adicalos a usos turísticos, así como a recuperación de elementos etnográficos ou da arquitectura tradicional. Ademais, apoia a mellora da accesibilidade a estes recursos coa eliminación de barreiras arquitectónicas e da súa sinalización con elementos integrados de forma respectuosa coa contorna. Entre os obxectivos básicos deste tipo de axudas están o desenvolvemento do turismo na comunidade autónoma de acordo aos principios de calidade, accesibilidade e sustentabilidade, a potenciación do turismo como a un factor de crecemento económico, a valorización dos recursos turísticos e o fomento do turismo como a un instrumento de reequilibrio territorial. El Concello de Pereiro de Aguiar ofrecerá asesoramiento a los jóvenes en los trámites para optar al bono alugueiro Mocidade, una medida para facilitar el acceso a la vivienda con una ayuda mensual de 250 euros durante 2 años. El Concello de Pereiro de Aguiar ofrecerá asesoramiento a los jóvenes en los trámites para optar al bono alugueiro Mocidade, dentro del nuevo servicio de asesoramiento técnico municipal en materia de vivienda. Se ayudará a los jóvenes en la solicitud del bono, una medida económica destinada a facilitar el acceso a la vivienda a personas menores de 36 años. La nueva convocatoria del bono está dotada con un presupuesto de 13 millones de euros durante 2 años, con el objetivo de subvencionar parte del coste del alquiler. El programa ofrece una ayuda mensual de 250 euros, prorrogable por 2 años. El Concello ofrecerá este servicio de asesoramiento con cita previa todos los viernes de 10 a 2 en las instalaciones del propio ayuntamiento. O Colexio Salesiano Ourense celebraba hoxe o Día de Rosalía de Castro, oficialmente o 23 de febreiro, cunhas xornadas nas que participaron os alumnos da ESO. O Colexio Salesianos de Ourense conmemorou hoxe o Día de Rosalía de Castro, cuxa data oficial é o vindeiro domingo 23 de febreiro. A xornada estivo chea de actividades destinadas a achegar a figura e a obra da ilustre poetisa galega a toda a comunidade educativa. Dende primeira hora da mañá, as aulas enchéronse de versos e melodías inspiradas en Rosalía. O alumnado de ESO foi protagonista ao recitar unha escolma de poemas emblemáticos da autora, demostrando o seu compromiso e entusiasmo na interpretación de textos que reflicten a esencia da cultura galega. Bueno, a proposta nosa para conmemorar o Día de Rosalía, que é unha das nosas grandes das letras galegas, casi podemos decir como a nai das letras, fixemos unha escolma de textos, agora aquí na aula magna eles leron eses textos, despois tamén poñeremos un video da obra rosaliana e da súa vida, e remataremos cunhas caretas que fixemos onde as poremos todos e todos seremos nosa Rosalía no seu día grande. Mañá sábado celébrase de novo o Fiadeiro de Carguizoi, unha festa senlleira e recuperada con foliada, bebida e comida feita polos veciños, na que son os felos os protagonistas. Os fiadeiros, segundo contan as persoas maiores da contorna, eran unhas festas que facían no entroido de Maceda. Unhas xuntanzas entre veciños nas que cada un achegaba o que podía. Levaban tamén música con gaitas e pandeiretas e acudían os felos, aínda que non moitos, xa que os traxes son caros e daquelas non o podían permitir moita xente. Eran de alugueiro e prestábanos duns a outros. A idea naceu para distraerse das tarefas cotiás e xuntarse entre os veciños. Este ano vólvese repetir este sábado a partir das 5 da tarde. É unha foliada libre aberta a todos os músicos que se queiran sumar. O fiadeiro de Carguizoi formalizouse no ano 2017, cando tanto os felos como os veciños decidiron oficializar a festa e convidar a máis xente. Ese ano fíxose na palleira dunha das veciñas, que era onde agardaban polos felos para empezar a comer todos xuntos as bicas, tortillas ou empanadas feitas polos veciños e que son típicas da contorna. Os máis novos da aldea, que agora organizan a festa, adoitan disfrazarse de vellos durante o fiadeiro para lembrar a xente maior que o facía antes ca eles e invitan a todos os asistentes a ir disfrazados do que lles apeteza, eso sí, pero disfrazados. Dende 2017 ata 2020 a festa foi medrando e abríndose a máis xente. Durante a pandemia de 2020 foi o derradeiro ano antes de paralo, xa que durante 2021 e 22 non se celebrou. No 23 colleron as rendas os máis novos da aldea para axudar aos maiores, que xa se lles complicaba facer tanta comida e atender a tanta xente. Durante ese ano comezaron a facer publicidade en redes sociais e acudiu moita xente, polo que comezaron a cobrar as bebidas para poder afrontar os custes, xa que os petiscos, feitos por eles mesmos, continúan sendo de balde. E hoxe coñecemos o vergalleiro de Sarreaus. No ano 1991 o Concello de Sarreaus tomou a iniciativa de recuperar o traxe e con este a celebración tradicional do seu entroido. O deseño do traxe foi un traballo artesanal que xurdiu a partir de moi pouco que se sabía do antigo. A orixe do personaxe do vergalleiro, sí, o que é o vergalleiro propiamente. O vergalleiro, máis ou menos por o 90, nace o que é a figura do vergalleiro como conocemos, como se ve ahora mismo aquí. Que pasa? Que o vergalleiro, digamos que é unha mezcolanza, porque había que lle dar unha identidade propia ao Concello de Sarreaus, e é unha mezcolanza de, pois, posiblemente do Matalobos e outros personaxes que había pola zona, incluso Peliqueiro tamén había aquí na zona. Entonces, para diferencialo un pouco, e non había vestixios de como era exactamente, sí que algo sí que se pudo investigar, e nada, diseñouse un traxe, bueno, este traxe. E digamos que aí é donde se conoce o vergalleiro como tal. Leva unhas polainas de fieltro cun pompós, sempre de color roxo. Despois, tanto o que é o pantalón como a blusa que leva son de liño, faixa, bueno, típica faixa de, bueno, E despois un chaleque. Nos puños e os cierres intentouse, bueno, pois máis ou menos o que había antes, non había nin uns corchetes, nin botóns, nin entonces, pois bueno, pa representar un pouquiño o antergo. Despois leva unhas choquiñas tanto aquí como na máscara, e bueno, e despois o que é a máscara arriba. A máscara arriba, bueno, sí, céntrome na máscara. A máscara arriba está feita de cartón pedra, hai uns moldes de escayola donde se farían as dúas partes, a parte de adiante primeiro e a parte de atrás. Uniríanse despois, líjase, púlese, cada un xa o que a queira perfilar, e todas as máscaras levan, bueno, a ver, a cara, digamos que intenta ser un pouco alegre, e a figura dun toro. Na parte de atrás, esta non ten nada, pero normalmente aquí detrás hai xente que ponlle algún símbolo castrexo, normalmente. Famoso dende o medievo, o Entroido de Sarreaus reunía na metade do século XX a varios personaxes, como o Matalobos, o Polainas e o Peliqueiro. O vergalleiro representa a virilidade e a fecundidade, a prosperidade, en definitiva. O vergalleiro como tal, en teoría, o que levaba, por de aí vén o nombre, era un vergallo. O vergallo é o aparato reproductor dun toro. Secábano, non, bueno, non se sabe moi ben como farían, pero evidentemente sería seco, e despois iría ao mellor como unha especie de látigo e a punta sería eso. Como eso a día de hoxe era, xa conseguir o que son os cornos xa é bastante difícil, pois bueno, <clears throat> cun corno é o que vai chamando a xente co corno. O domingo de Entroido é o día grande desta personaxe. O momento de vestirse é moi salientable, para despois percorrer as rúas do pobo. Ao acabar a celebración e sen esquecernos de repoñer forzas co porco asado típico, o traxe gárdase sen pasarlle o ferro, para que non lle queden marcas. Pues esto ha sido todo por hoy. Muchas gracias por acompañarnos. Que pasen un buen fin de semana, que disfruten de la noche. Nos vemos el lunes a la misma hora. Adiós.